Boas, queridinha, queridinho, queridinha. Amanecemos en Vigo, pero xa estamos outra vez na aldea. Temos todo preparado. Mañá vai tocar forvigorar aquí, pero agora xa é bastante tarde. E vou montar a piscina, pero a verdade é que me dá a sombra, son as 6 e quero montala aí detrás. E dá a sombra, como vou por ali sin meterme na terra? Uf, que Cristo temos aquí montado, En serio, isto habría que darlle unha volta en breve. Ademais teño que podeina, esta camelia é chulísima, pasa que me medrou moitísimo, entón a zona de paso pois non existe, entón, bueno, ten capulliños por aí, entón non a podo podar agora, salvo que queira que non teña flores nunca. Vou montar a piscina aquí, pero claro, son as 6 da tarde, e dá sombra, pero bueno, disfrutaré de mañá. É que a verdade é que nos dá sombra bastante. Xusto onde dá o sol teño as plantas, pero están ben postas aí. Aí non iba a montar a piscina, así que vou poñer un podcast e vou montar a piscina a ver que sae daqui. Vale. Bo día de martes. Onte ao final non seguín grabando. Agora conto que fixemos, pero vou ensinar a piscinita. Vamos a chamar poza, vale? Porque tiven un pequeno dilema. Porque a ven como enorme po sitio. A min realmente para mollar un pouco o cu non me fai falla nada tan sumamente grande. Ai, mira, mira. Tiri. Non enchín de todo porque tampouco pretendo gastar aquí toda a auga da aldea. Pero bueno, estive mirando, esta creo que contei, non? Que vou ver un pouco a sombra mentras falo, vale? Porque temos aquí todo preparado. Hoxe toca gastar todo ese material que temos por aí que nos sobrou do ano pasado. Imos cementar esta zona ata ali ata a parede para que nos quede como por aquí nivelado. Onte tiven o dilema que vos contaba. Porque, claro, é como enorme. Para o que realmente eu quero, que o non ter unha piscina que poidas nadar, pois a min con que me poida estar sentada un pouco deitada xa me vale, non? O que pasa é que estiven mirando, pon un árbore na tua vida, vale? Para que che de sombra. Que fantasía, que ben se está. E todas as piscinas ou son de bebé, rollo que levantan 30 centímetros, a ver, a min gustaríame que me cubrise polo menos a barriga cando este sentada, senón eso sí que non é o de mollar o cu, era eso, sabes, eso me vai coller o cu. Entón, nada, todas as piscinas son máis ou menos dese tamaño, igual un chisquiño máis pequenas, es non hai que era de bebés, e non vou poñer unha piscina de bebé tampouco aí, porque é un pouco absurdo. Entón, ao final, decidí poñela e non a vou encher de todo porque son 50 centímetros de alto e eu creo que, non sei canto enchina un pouquiño. E mentras me dé para poñer a depuradora e o chisme do cloro para que a auga este ben e non ter que tirala nin moito menos, porque pretendo tela posta ata que digas ti, vale, teño que encender a peleteira. E pouco máis. O querido, bueno, aquí dá sombra realmente. Para facer o cemento sí que dá sombra, igual lle digo. Porque a partir das 4 xa dá sombra en todo. Xa o sol vai para lá, entón a casa xa nos fai sombra. Entón, bueno, voulle decir a ver se lle apetece facelo agora ou mellor pola tarde, asegurando que... Porque, bueno, agora calor non fai, son as 10. É verdade que o sol pica, pero non fai calor. Ainda que eu estea así, a ver calor vai, pero... Así que... Ti saberás o que imos facer nun momento, eu ainda non o sei, vale? Podeches comprobar, non fixemos o formigón, porque que, de verdade que foi moito calor hoxe e daba o sol.
Entón, o que estivemos facendo foi traer luz e enchufes á corte que formigoramos. E compramos uns focos aí na ferretería de Soutelo, pero pensábamos que costaban unha cousa e costan un pouco máis, e imos darlle unha pensada, porque costan bastante máis do que poñía ali o prezo. Entón, imos dar unha pensada. De momento, temos electricidade. E en breve, teremos luz. Mércores, ia dicir xoves, pero evidentemente non é xoves, é mércores. Vou facer un recadiño a Forcarei. Xa reguei o formigón que fixemos antes. Pasa que agora está lle dando o sol. Xa lle quedou de tarefa ao querido acordarse de regalo para que non cree grietas ni nada. Como podes ver, levo bikini posto porque cando volva, neste calor, vou me meter directo na piscina. Que pensei en levar a toalla e ir á piscina de Forcarei, pero tendo unha piscina aí na casa, lo siento, non vou. Nunca fun a de Forcarei. E o ano pasado, cando estivemos aquí en verán, intentei ir a de Soutelo, creo que estaba cerrada, non sei por que poñía eu. Pero bueno, agora montei ali a pociña, e cando volva, voume sentar a ler. Pasa que agora dalle moitísimo sol, teño que ver se aguanto, senón, pois esperarei un pouco a que lle dé un pouco a sombra do laranxeiro. Ale, facer recadiño. Recado non cumplido, porque iba a buscar un paquete e non o tiñan, con que está entregado, pero non está. E, de regalo, pum, un pequeno golpecito. Cachinamar. Era un señor que estaba pois, nun cruce, eu ia e saiu sen mirar, pero bueno, foi un golpe de feito, vino a cámara lenta, iba falando co querido, e digo, ui, que me dá? Sabes, cando ves a cámara lenta? De feito, el ten un pouco de rascazo no parachoques, pero pouco. Eu teña aí eso así un pouco metido para dentro. Nada, foi nada, pero foi. Tive que cubrir un parte que non teño nin absoluta idea. Pero bueno, tengo así un pouco de rabia porque destos golpes que diste. Joder, estou aquí cubrindo este papel, o señor non sei, non me falaba, non sei ben que pensaba. Ui, xa está aí o can. Moito ladra, Bueno, pois agora vou dar parte á compañía a de seguros e logo vou me tirar na piscina, me lo merezco. Bueno, sigo co bikini coa esperanza de poder bañarme na casa dos meus pais, porque aquí hai que solamen. É a mediodía, o sea, é a 1:30 e non podo poñerme aí ao sol a 1:30. Que pena que non me deu o sol polas tardes, ou polas mañas, bueno, polas mañas dá, pero dá o sol xusto ao mediodía. Xa está a roupiña medio seca. Ai, vou coller para guardar roupa cómoda dos papis. Bueno, mañá ahora se recollemos aquí ao estercolero. E tamén meto isto en capachos. Levo uns capachos de pedra blanca para miña nai, para que poña non sei onde quere poñer, e cando os traia de volta, meto isto. Bueno, vamos a ver. Bo día de xoves. Hoxe vai ser monotonía pura. Oi, esta sombra aquí. Toca cementar a corte. Bueno, formigonada máis ben. A casa está alá. E o material está aquí. Porque, bueno, todo é tan estreitiño que non pasan os camións para allá. Que se pasara un camión, compraríamos unha hormigonera xa co hormigón feito. Pero non creo que chegue ali.
Así que, peguei unha carreiriña para vir aquí. Estou perdendo forma, Cando volvo a Vigo xa volvo a correr. Porque aquí, aparte de non ter tempo, de estar reventada de facer movidas, claro, en Vigo, como estou todo o día sentada diante do ordenador, como non corra, non lle fago pum pum ao corazón, pero aquí fagolle pum pum ao corazón, Non me fai falta correr. Así que nada, toca chollar. Vai ser un vídeo un pouco monótono, Pode ser que dure minuto e medio. Menuda mañá de chollada. Comimos, agora toca recoller o desastre. E hoxe xa vamos para Vigo. Teño aquí a maleta na miña superhabitación, medio feita. Así que a recoller e marchamos. Onte ao final non gravei nada, que creo. Algo gravei, o que pasa é que non falei a cámara. Hoxe é sábado. Ai, teño que facer a cama. Pois que estaba reventada. Pásame a veces que cando estou reventada que non quero falar nin coa cámara. Eso que estou aquí só falando coa cámara, pero bueno. Ai, dá un pouco de peniña marchar. Pero lembro cando estábamos facendo a formigonada aí na corte, que pasou un veciño e dixo que lle daba moito gusto que estivésemos aquí. Porque é certo que nós non vivimos aquí, gastamos as nosas vacacións en vir aquí, que estamos moi a gusto. E digo, bueno, sí, pero a verdade é que me gustaría vivir aquí e non ter que estar vindo e demais. E hai algo que digo como moito, moitísimo. Xa non é só os veciños que me cruce con eles, senón ao querido tamén sempre teño frito con iso. E dime, bueno, pero vos traballades no país. E claro, aquí moita xente en todas as casas, de feito nesta casa, a xente que viviu aquí, a metade da familia, dos 7 irmáns que vivían aquí, e a metade foron para Brasil, e algúns non volveron, faleceron alá. Entón, claro, nese sentido, como que me quedei así pensando, digo, a ver, vivo unha hora de aquí, que un día pola tarde vou a Viveiro, compro unhas plantas e ainda podo vilas plantar, non o fago porque eu son unha persoa cuadriculada e digo, non vou gastar en ir, volver, non sei que, pero vivo cerca. E el contoume que estivo en Alemania. En Alemania nos 70 ou nos 80, imagino que nos 70. Sin internet, sin maneira de comunicarse, porque nós aquí, cando estivemos recollendo, atopamos cartas, porque o avodo querido tamén estivo fora, estivo en Suiza, estivo en Francia, bueno, estivo en varios sitios, e como que me fixo valorar un pouquiño máis o que teño. Non quere dicir que eu non quería vivir aquí algún día, pero vivo aquí ao lado. O venres que ven vou estar aquí outra vez. Entón, non sei, fíxome facer esa reflexión, non? De que a veces non temos exactamente o que queremos, pero hai que medir ben o lonxe que estamos ou non de conseguilo. É dicir, a min claro que me encanta estar aquí, pois por traballo non podemos estar aquí, pero vivo unha hora. Que me dá unha pereza tremenda? Xa, pero imagínate ter que vivir noutro país, por traballo. Así que nada, con esta reflexión, recoller e marchar para a nosa casiña.
Acabamos de chegar a casa. 31 grados marcan. O que menos xa hago. E logo poñeme a colocar todo. De domingo fomos dar paseiño, como puideches ver, xa vai un calor, 29 grados, tamén é certo que fomos ás 10:30 ou así, claro, facemos sempre volta larga, son as 12, xa está pegando o sol, mira como estou sudando. O que imos facer agora é lavar outro coche, non sei se onte cheguei a gravar, que cando chegamos de Forcarei lavamos un dos coches, co coche que fomos alá, e hoxe vamos a lavar o outro que tamén necesita. Así rapidiño, sen gastar moita auga, pero os coches senón, a verdade que a nivel pintura escarañanse e hai que cuidaros, claro. Así que, vamos alá, eso. Ata aquí o vlog desta semana. Se chegaches hasta aquí, moitísimas gracias. Díxame un comentario ou algo. Se non estás suscrito, suscríbete, por favor. Vémonos no seguinte vlog o próximo martes. Chao!